O ano pasado, para que as contas saísen adiante, a daquela alcaldesa mesmo se someteu a unha cuestión de confianza que non superou. Agora, as cousas cambiaron e moito na política cambadesa. Mudaron case todos os actores principais e de entrada parece que tamén o resultado. Polo momento, o BNG xa confirmou que mañá vai apoiar a proposta de orzamentos presentada polo bipartito. Plantexábamos unhas demandas que nos víamos que podían mellorar, sobre todo socialmente, o Concello, e unha vez que vimos que tiñan resposta e que se daba para poder ter un diálogo que hasta ahora non existía, e ben, chegamos a un acordo, estamos contentos co resultado. As liñas vermellas do BNG pasaban por varios eixos: a reapertura dos centros culturais das parroquias ou o compromiso de crear liñas de axuda para os comedores escolares son algunhas desas condicións. Tamén se van incrementar as partidas para festas populares, cultura e deportes. Había unha diferencia grande entre a proposta deles e a nosa proposta. E, bueno, digamos que é certo que se conseguiron uns aumentos, non son os que nos pretendíamos, pero en aras de ter ese acordo para aprobar os presupostos, que creemos que é bo, que non se volva unha moción de confianza outra vez, creemos que é bo que se hai unha maioría de esquerdas, pois que poidamos chegar a acordos e entendementos. Tanto o BNG como o alcalde celebran o entendemento entre as partes nesta nova etapa que naceu tras a saída da primeira liña da socialista Fátima Val e do nacionalista Víctor Camaño. Boa noticia para o Goberno, boa noticia para o Concello, eu creo que tamén boa noticia para o BNG, ven a refrendar o que dicíamos de que esta nova etapa, tanto por parte do BNG como do Goberno, vai ser máis positiva, ou pretendemos que sexa máis positiva, unha etapa constructiva, de diálogo, en a que haxa futuros acordos. Non vai ser este o único arredor dos orzamentos. As contas cambadesas sairán adiante mañá en pleno, roldan case os 10 millóns de euros. Que iba a ser difícil que o Partido Popular